caracteres en cada un. A súa orixe procede do latín, de cunum, cuña, e forme, de forma. Cuneiforme dice igual en todos os idiomas ditos anteriormente agás ao inglés, que se di cunium. Emprégase principalmente no eido sanitario, máis concretamente no uso anatómico. Os sonetes adoitan romper este oso cando caen do cabalo e manteñen o pé no estribo.